Bueno, pues nada, como estamos aquí porque para explicar un pouco como está a situación. Sabedes que había folga convocada hoxe e mañá. Hoxe fixose folga a primeira hora da mañá en todos os centros da empresa. Actualmente está parada a nave de Casallo. Bueno, hubo algo de tensión pola mañá porque a empresa quería que os traballadores saliran da nave, non saíron e tampouco houve incidentes. O director xeral da empresa pois dixolles que tenían que salir, que a Guardia Civil e tal, pero bueno, ao final están ali dentro, están fora e están parados en Casallo. Na media mañá, na outra nave, pois empezaron a traballar. Habíamos quedado co empresario en ter unha reunión ás 11:30, non acudiu, e polo tanto, pois, bueno, estamos a espera de ver que pasa esta tarde e mañá que tamén hai día de folga. Entón, bueno, a situación é que o motivo fundamental é que houve moitos descontos na nómina do mes de agosto, é un disparate completo. Hai rebaixas de 500, 700 euros, de 300, en fin, foi unha rebaixa generalizada a toda a plantilla, sin ningún motivo aparente, porque hai que cobrar o mes de agosto, hai que cobrarlo como calquer outro mes traballado. Entonces, bueno, isto é un pouco o descontento. Nos, en principio, pensábamos que se cumplía o mes, pois, ao mellor non se facía folga, pero evidentemente, pola tarde, cando a xente empezou a comprobar nos caixeiros que non lle chegaban, o sea, os cartos que lle faltaban, pois esta mañá decidiron pois parar. En principio, nos mantemos o tema da folga, pois estábamos esperando a ver se pagaban, pero visto os descontos que se fixeron, e outra cousa máis agravante que queremos denunciar públicamente, é dicir, ao parecer este señor agora estáse cebando cos membros do comité de empresa, que lle está descontando as horas sindicales que están debidamente xustificadas. O sea, como castigo, pois está descontando as horas sindicales aos membros do comité de empresa, cousa que non vamos a tolerar. É dicir, aparte de mandalo a magistratura, pois teremos que mirar noutros eidos de que este home cumpla polo menos a lei. E o de descontar o do... Aquí compañeros que lle descontaron 700 euros no mes de agosto, pois non sei por qué, e outros 400, 250, dice que foi polo tema das vacacións, non sei que, pero tú estás de vacacións tens que cobrar exactamente o mismo como se estuveras traballando. Entón, eso xa se decidirá en magistratura, porque nós íbamos dicir a toda a xente e aos afiliados da CIGA que metan a demanda, supoño que os compañeros tamén. Mañá teremos unha asamblea ali, iremos a 6 da mañá pelí, teremos unha asamblea con todos os traballadores para explicarlle o tema, e xa vamos empezar a semana que ven pois a poñer as demandas contra a IPISA polos descontos salvaxes que está facendo, e tamén advertirlle de que non é bon para ninguna das partes que se rompa o diálogo. Ao parecer este home viña con un pouco talante, como está ahora de moda, pero resulta que hoxe pois quitou a careta definitivamente. Entón, as amenazas, pois nin toleramos amenazas, e o que está claro desde a CIGA, isto xa o falo como CIGA, non lle vamos a permitir, nunca lle permitimos a un empresario da Pizarra, nunca, e tampouco lle vamos a permitir a este, que se nos toque un delegado. Mentre sea delegado da CIGA, para nós os delegados é que son intocables. Entón non vamos a permitir nada, ningún tipo de castigo. Entón, que pense que está a tempo de reflexionar, que nos volva a chamar, e nunha mesa se arreglan as cousas. Hoxe quedamos nunha reunión e non veo porque lle entrou a pataleta e en plan amenazante que chamou a Guardia Civil para desaloxar os traballadores deli, que ten todos o direito a estar no seu posto de traballo. Se non eres da empresa había que discutilo, pero se tú eres traballador da empresa, se estás ali dentro da empresa, estás no teu posto de traballo. Se non queres traballar, nadie te obliga. Entón, agora que falan os delegados, e nós, en principio, mañá temos ali unha asamblea a 6 da mañá e vamos a mirar entre todos as accións que tomamos ahora no futuro, porque se este non se quer sentar outra vez a falar con nós e solucionar o tema dunha vez por todas,
Pois non sei, eso vai, como sempre, as cousas decides en asamblea. Entón, mañá o que diga a asamblea, pois farémolo.